Simplemente sumando os votos de Vox e os votos do PP en España, estaríamos empatados a escanos co Partido Socialista. E teríamos o PP maioría absoluta no Senado. Por lo tanto, estaríamos hoxe conformando o goberno. Por eso, amigos, estou convencido que a maioría dos votantes de Ciudadanos e de Vox en Arteixo querían que o presidente do goberno de España fora o presidente do Partido Popular. E estou convencido que a maioría dos votos de Ciudadanos e de Vox preferían a maioría absoluta do PP no Senado e a maioría absoluta do PP no Congreso. Por eso veño a decirvos que non nos engañen outra vez. Unámonos, non volvamos a dividirnos. Xa sabemos o que é dividirnos. Dividirnos é perder, sumar é gañar. Amigos e amigas, non volvamos a cometer ese error. Volvamos a unir o noso voto en torno ao Partido Popular de Galicia. E volvamos outra vez a elexir candidatos que saiban gobernar e candidatos que teñan un programa para Arteixo. Os do PSOE son exactamente aquel partido político que mantivo as mareas na Coruña, que fixo alcalde en Santiago da Marea e que fixo alcalde en Ferrol os das mareas de Podemos. O Partido Socialista o que nos propón agora é seguir gobernando con mareas e con PNG. Por lo tanto, si queremos que as mareas, os PSOE, os nacionalistas e todos os socios non gobernen, hai unha alternativa única, que é o Partido Popular de Galicia e o Partido Popular de Galicia. Que non nos mareen, que non pensen que non sabemos o que ocurre. O que ocurre ou que gobernamos nós ou governa un conxunto de partidos que nin lles interesa Arteixo, nin teñen a nosa política social, nin a nosa política económica, nin a nosa política fiscal, e o primeiro que van a facer, bueno, xa o fixeron, xa non lo dixeron, eso sí, despois de votar. Despois de votar nos dixeron que os impostos van a subir 6.000 millóns de euros cada ano. Despois de votar nos dixeron que aquí para botarlle gasóleo ao coche hai que dar casi 4 céntimos máis por litro. Eso é o que nos dice. Home, non creo que eso sexe unha boa noticia para nadie. Porque realmente si pagar 6.000 millóns de euros máis do peto de todos os veciños para que se financien os partidos políticos que conformen o goberno de España é unha boa noticia, entonces que veña aquí e que nos la explique. As portas a xente que quere invertir, porque esa é a chave que abre o futuro do benestar, o futuro dos servizos. A delegación da Coruña, ele dixen que si os grandes logros de Arteixo non son unha carambola. Arteixo é a sede da regalarada que queridos amigos, para mí vou restar en Arteixo que vai na lista de número 21. Estivo preparando unhas pequenas traballando para nós. As miñas compañeiras Inés e Puri son concelleiras, saben.